Mouchos, curuxas, sapos e bruxas. Demos, trasnos e diaños, espíritos das neboadas veigas. Corvos, píntigas e meigas, feitizos das meciñeiras. Pobres cañotas furadas, fogar dos vermes e alimañas. Lume das santas compañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos, tronos e raios. O veo do can, pregón da morte, fouciño do sátiro e pé do coello. Pecadora lingua da mala muller casada cum home bello. Averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes. Peidos dos infernais cus, muxido da mar embravecida. Barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan na xaneira, guedella porra de cabra mal parida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemella o do inferno. E fuxirán as bruxas a cabalo das súas vasoiras, índose bañar na praia das areas gordas. Oide. Oide. Os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse na augardente, quedando así purificadas. E cando este brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente. Ei que agora, facede cos espíritos dos amigos que están fora. Participen connos desta queimada. A queimada é un dos rituais máis antigos e misteriosos de Galicia. Nace da tradición celta que habitou estas terras antes da chegada dos romanos. E pervive hoxe como símbolo da identidade galega. A súa orixe remóntase a miles de anos. Cando os povos celtas acendían lumes para afastar os espíritos malignos. E purificar a alma dos que participaban no ritual. A bebida prepárase con augardente de orujo, azucre, grans de café e casca de limón. Ponse o lume nun pote de barro, e o meciñeiro ou a meigas acende as chamas. Mentres o lume azul arde, recítase o conxuro con voz grave e soleme. Invocando as forzas da natureza para que protezan os presentes. A queimada non é só unha bebida. É un acto de comunión entre os vivos e os mortos. Entre o mundo dos homes e o mundo dos espíritos. É a Galicia máis profunda, a que vive nas brumas do Atlántico. E nos bosques de carballos centenarios. Hoxe, a queimada celébrase en festas, romarías e reunións familiares. Por toda Galicia entre os galegos espallados polo mundo. É un legado vivo, un fío que nos une co pasado. E que nos lembra de onde vimos.